A Asociación Cultural Barbantia celebrou esta pasada fin de semana en Lousame na Casa de Cultura o acto de entrega dos premios da Cultura 2023. A gala, unha das citas máis importantes do Barbanza no eido cultural, reuniu a numeroso público, entre os que se atopaban ademais de representantes do tecido cultural da comarca, varios alcaldes e representantes das diferentes corporacións municipais, que tampouco quixeron perderse este acto. Na edición deste ano resultaron premiados o pintor nogués Xosé Luis Beiras Manteiga, como Premio Barbantia a Traxectoria Cultural no Barbanza. O Centro Arqueolóxico do Barbanza, situado en Eixón, como Premio Barbantia a Iniciativa Cultural no Barbanza. E o profesor e escritor ribeirense Carlos Callón, como Premio Barbantia da Cultura Galega. Levei unha gran sorpresa, non contaba, porque os nominados é xente importante tamén na parte que eu iba. Cando me chamaron por teléfono que foi este señor que está aquí ao meu lado, a unha hora tardía, pensei que era para cambiar a data da exposición que teño en xaneiro. O sea, que mira como estaba. Vaya por diante o noso agradecemento pola entrega do premio. É unha honra recibilo, dado que é un recoñecemento á labor do Centro Arqueolóxico, polo tanto, grazas. Recolle aquí o premio Barbantia, o Sereo da Cultura Galega, o fillo máis novo do finado de Callón, un dos fillos de Francisco e de María. O Carlos Manueliño, que me dicía a miña avoa Pepa, que moitas veces me chamaba só como mi niño. Recollo este premio e volto a ser un grande millo, un rapasolo que soña con un día escribir. Recollo este premio, volto á miña prehistoria e síntome feliz. Antes da entrega dos galardóns, como é habitual, procedeuse tamén á presentación do volume 19 do Anuario de Estudos do Barbanza e posteriormente tivo lugar tamén o tradicional xantar de confraternidade.